Para a rolda de réplica ten a palabra o señor Vázquez Díaz. Ben, a verdade, señor conselleiro, un que de naturaleza humilde sinte certa vergoña allea escoitando a vostede, nos concede nos concede vostede demasiada importancia. Non somos tan importantes, señor conselleiro. Ten vostede unha especie de manía persecutoria con a Alternativa Galega de Esquerda. Nos acusa a vostedes de causar unha confusión generalizada. Somos nós o responsable do seu fracaso, isto é moi curioso, e nos acusa a vostede de, digamos, causar a sublevación nacional, non? Non somos tan importantes, señor conselleiro. A xente ten criterio propio, é algo que vostede non se acaba de meter na cabeza. A xente ten capacidade para discernir e a xente deuse conta de que vostedes mentían. A xente deuse conta de que vostedes estaban defendendo a súa parcela e non defendendo os intereses dos nenos. E por eso non foron de xeito maioritario as reválidas. Non nos acuse a nós do que é o dereito das familias a defender os dereitos dos seus fillos. Vostede non foi capaz en 10 minutos de facer o máis mínimo atisbo de autocrítica. Hombre, eu creo que o que pasou, como decía aquel, pasou o que pasou é algo importante, non? Eu creo que non ten demasiados precedentes, polo menos en Galicia non hai demasiados precedentes en que unha comunidade educativa de xeito masivo se plante diante dunha orden dun goberno que mesmo se molesta. Si é tan normal a realización das reválidas, porque vostedes envían cartas ás familias, o fan habitualmente con calquer procedimento educativo. Non é habitual, eu son docente. Pois, por que o fixeron? Por que era necesario facelo? Porque sabían cal era o posicionamento das familias. E non é por culpa nosa. É responsabilidade súa. Exerza vostede como gobernante, como responsable da administración educativa. Non tire varos fora, non nos bote a culpa a nós, nin lle bote a culpa ás familias. Asuma, faga un mínimo de exercicio de autocrítica. Fallaron vostedes en algo? Non fallaron en nada vostedes. Polo tanto, decenas de miles de pais e de nais están absolutamente trastornados. Isto é moi curioso, ten vostede unha maneira moi estrana de entender, dende logo, a democracia. O señor Corredoira, a quen vostede tiña que cesar fulminantemente o día seguinte da entrevista que concedeu, acusou as familias galegas de ser uns antisistema. Ata ahora só nos acusaban a nós de ser antisistema, pero diante do seu fracaso, da súa desesperación, tamén acusan agora as familias de ser uns antisistema. Todo o mundo está equivocado. Agas vostedes, señor conselleiro. É moi grave o que sucedeu, e vostede o sabe. Non ten parangón, non só en Galicia, sino en todo o Estado. Dice que os nenos non choraron. Bueno, eu non sei se choraron. Moitos nenos, eu vin a moitos nenos, falei con moitos nenos que recoñecían, que afirmaban que as probas eran cansadas e longas. Eu llo podo demostrar. Di vostede que o prexudicado non é o goberno galego, que o prexudicado son as familias. E isto ainda me preocupa máis. Como que os prexudicados son as familias que non fixeron as reválidas? Quere dar vostede a entender que os profesores, que a evaluación formativa que fai o profesorado de xeito sistemático nos centros non garante o progreso educativo dos nenos? Quere dar vostede a entender eso? Quere vostede sembrar a dúbida ata tal punto do noso sistema educativo como para decir que sin esta proba externa a evaluación que se realiza dos centros non é suficientemente eficaz? Se vostede desconfía ata ese volumen, ata ese punto do noso sistema educativo, dende logo eu creo que debe presentar a súa dimisión. Dice vostede que hai moitos países que aplican reválidas. Mire, os países pioneiros en aplicar probas externas foron os países anglosaxóns, que están desbotando estas probas. Eles xa detectaron o coñecido efecto teaching to test, que non é outra cousa que o profesorado o que fai para que os seus alumnos non teñan malos resultados nos rankings, nos rankings internos que vostedes teñen, porque en base aos resultados fan programas educativos, pois axudan aos nenos a que as probas lle salgan ben. É así. E máis, cando non cumpren a lei vostedes, facendo que quen aplica as probas sexa personal externo, dado que é unha proba externa. Isto é unha evidencia científica. Ese efecto está
contrastado. Di vostede que os nenos non choraron. E voulle deixar agora no seu escano as probas. Son 6 cadernillos, reválida de sexto. 6 cadernillos, 120 páxinas, 217 exercicios aplicados de forma simultánea. Faga vostede esta noite. Probe a medicina que vostede lle recetou ás familias e verá por si mesmo o inútil que resulta. Máis nada, señor conselleiro. Señor Vázquez, deme o documento que eu... No, prefiro deixarlo. Señor Vázquez. Señor Vázquez. Ten a palabra o conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria.